O Concello volveu mirar cara ao rural ao deseñar o novo paquete de obras financiado co PAS, o Plan de Acción Social da Deputación. Así, o programa, á espera de que sexa aprobado pola institución nos vindeiros meses, suporá un investimento de máis d'1 millón de euros que o Concello repartirá en 7 actuacións. A máis cara, que terá un orzamento de 380.000 euros, servirá para iniciar a mellora dos accesos da parroquia de Marrozos. É un proxecto técnicamente dificultoso, é bastante ambicioso, trátase de vaise anchear a pista ata 6 metros, vaise facer un muro de contención de 600 metros, vaise facer reposición de todo o que ten que ver con saneamento, etc. etc. A segunda parte, que vai ser a que executaremos no PAS do ano que ven e que xa está encargado, vai ser o que vai a ser estritamente o ensenchamento da ponte, o cal pois quedaría resolta a reivindicación histórica da parroquia, que é un acceso digno para acceder aos seus veciños, que vai a supoñer un investimento moi potente. Volven as grandes obras ao medio rural. O PAS incluirá ademais unha mellora do alumeado do rural ca substitución de 400 puntos de luz na Peregrina, Figueiras, Grixoa, San Xoán de Fecha e Busto e que terá un custo de 80.000 euros. Tamén se arranxará o pavimento en Villestro, O Eixo e Arins. Outra das actuacións que prevé o plan afecta a un punto negro en Marzo de Arriba. Trátase dunha curva de Marzo de Arriba que dende hai 10 anos pois leva provocado 16 accidentes de tráfico, incluso cunha vítima mortal. Como durante estes anos intentáronse dar solucións a través de sinalética, etc., pero non resultou efectiva, xa que incluso neste último ano producíronse outros 2 incidentes ali, e ademais está provocando serios prexuicios a unha vivenda que xa debe de ser a quinta ou sexta vez que ten que repoñelo o seu muro. Vamos a modificar o trazado, polo tanto vamos a intervir en 200 metros, eliminando a curva e facéndoa prácticamente en línea recta. Outro dos montantes máis altos do PAS, con 300.000 euros, servirá para crear beirarrúas na Rúa do Tambre entre a parroquia de San Caetano e Meixonfrío. Por último, dotarase de saneamento o lugar de Sionlla de Abaixo e daráselle un repaso ás fontes e lavadoiros do rural. Se sumamos o PAS, os plans de obras e servizos da Deputación que están en tramitación ou a piques de executarse, o investimento ascende aos 2 millóns de euros.